Pero queríamos buscar outro obxectivo. Estos 7,6 millóns de euros que se unen aos 4 millóns de euros das ampliacións anteriores, máis o que levamos investido estos 15 millóns de euros no IFEBI, queríamos que tuvera outras finalidades. E pensábamos que unha das finalidades que podemos era, sin dúbida, para o deporte. E despois de estudialo e despois de valoralo, chegamos hoxe á presentación desta doble infraestructura, unha infraestructura expositiva e unha infraestructura deportiva. Efectivamente, do ano 2011 levamos traballando para a reforma das pistas de Balaídos, o decía o secretario xeral. Temos proxecto e temos diñeiro. Lamentablemente non podemos ter licencia como consecuencia da situación urbanística de Vigo. Pero pensábamos que simplemente describir os problemas para os clubes de atletismo que temos na cidade era unha actitude un pouco melancólica das persoas que solamente teñen problemas e non ofrecen solucións. Pensábamos, pois, buscar solucións e temos unha solución. E esta solución, que non é a solución óptima, pero que é unha solución para poder entrenar todos os días do ano, nunha pista cuberta, e para poder entrenar sin límite de capacidade para o atletismo, poñemos a disposición en execución simultánea a esta ampliación do IFEBI, esta doble infraestructura comercial e deportiva. Vamos a facer unha reta de atletismo de 60 metros, de longitude con 6 rúas e 4 zonas diferenciadas para a práctica de 5 disciplinas deportivas. Salto de longitude, triple salto, lanzamento de peso, salto con pértega e salto de altura. Eso queda instalado para que os clubes da cidade o podan utilizar de forma continuada, con independencia da situación meteorolóxica, e quede instalado para sempre dentro do patrimonio do deporte de Vigo.